Moi boa tarde noite. Grazas por estardes aquí na presentación deste libro que publicamos na colección literaria Editorial Galaxia, obra de Manrique Fernández, Os anxos indecisos. Un libro que, como os digo, publicamos na colección literaria. Esta fermosa ilustración, pois, obra de Iria Fernández, filla do autor, que anda por aí, e que, dende logo, soubo captar moi ben o espírito, ás veces melancólico, moitas veces con historias plagadas de sentimentos e emocións. A reflexión sobre a vida que hai nestes contos está perfectamente captado nesta obra, Iria, así que parabéns pola parte que che toca. Grazas por estardes aquí neste día no que hai un tren de borrascas. Sabedes que de cando en vez se inventan categorías, cando éramos pequenos non había cicloxénese, simplemente chovía Dios. Entón, agora hai cicloxénese, logo xa houve cicloxénese explosivas e agora hai trenes de borrascas. Entón, bueno, sí, todos os días aprendemos algo. Ave non temos, pero temos tren de borrascas. Entón, bueno, algo é algo, non? Tren hai. Vamos subir nunha borrasca. Bueno, queda moi ben nunha cidade que ten dúas estacións, ademais, como é Vigo. Bueno, pois, grazas por estar aquí, male o mal tempo, porque é moi importante acompañar as autoras e os autores cando presentan un libro. Todas e todos sabemos a ilusión enorme que hai detrás de quen escribe un libro, a de horas, xa non só a de horas, senón todo o que aún lle salta na cabeza mentras vai creando. E isto lle interesará a alguén, e terá sentido isto que estou facendo. Marchamos a dormir felices por esas páxinas gloriosas que o día seguinte pola mañá cando lemos nos parece unha borrallada espantosa. Bueno, este é un oficio no que vivimos na completa inseguridade, no medo. Eu preguntáballe antes, tomando descafeinados, pois somos xente sana, Iria e máis eu, estás escribindo algo? Dixo, sí, un par de parvadas. Facemos este tipo de cousas, non? Somos moi críticos co que facemos, pero logo, por sorte, veñen as lectoras, os lectores, Manrique, e empezan a falar do noso libro. Tío, ves polas redes, o que aí se di. Comentábache outro día, non o direi aquí en alto, pero dábache un nome dunha persoa moi importante da nosa cultura que vibrou moitísimo co teu libro. Entón, eu creo que eso justifica todos os penares que temos moitas veces a hora de escribir, non? Será Iria quen fale do libro, aínda que me entero agora que van a facer unha entrevista. Isto sí que é contar co editor a hora de practicar o acto. Me entero agora, aquí xa sentado. Moi ben, son un chico fácil, me da igual como fagades, porque o faredes moi ben. Bueno, Iria Collazo López non necesita moitas presentacións tampouco. É unha escritora xa non unha recén chegada. Recordo cando presentábamos por aí adiante como unha áncora, que ela negábase a dicir que era escritora, parecíalle como que estaba todo o mundo confabulado para chamarlle escritora. Eu creo que xa ten isto superado, ten obra traducida en Francia, ten obra traducida en Brasil, por lo tanto eu digo que xa vai sendo hora de que te tomes a ti mesma como unha escritora. É unha das voces máis singulares que temos, dende logo, na nosa literatura. Non é unha frase por quedar ben. Tendes que ler A Casa do Paralelo 54, que é unha obra que publicamos na colección Árbore. 12 anos, en teoría, unha obra infantil, pero, como decía o sempre añorado Agustín Fernández Paz, con dicir Agustín xa sabedes de quen falaba, porque non vai haber nunca outro na literatura galega máis que Agustín Fernández Paz. Dicía a boa literatura infantil e juvenil a que tamén gozamos os adultos. A Casa do Paralelo 52, cando 54. Bueno, era para ver se ela recordaba ben o título do libro. Moi ben, Iria, parabéns, alégrome, estás atenta. Pois que lea A Casa do Paralelo 54 decatarase de que estamos diante dunha obra para que goce todos os públicos. Eu cando alín, pois o único que puiden facer, aparte de celebralo como editor, porque tiña un gran libro que publicar, envexalo como autor, porque a mí non se me ocurriría nunca unha historia como esa, é unha historia máis tan ben contada. Ou os contos de como unha áncora, a historia como unha áncora, ou o seu libro de relatos,
que, como xa comentei, pues está xa en dúas latitudes lingüísticas moi distintas da nosa, non? Manrique Fernández é un autor de longa trayectoria e que nos últimos anos, congratúlome moito diso, pois recalou en Galaxia e espero que daqui non marches. Esta é a túa casa, disencho co primeiro libro, aquela primeira... Bueno, o seu primeiro libro foi un libro, unha biografía sobre Benres Última Hora, perdón, sobre Rogelio Groba. Había unha cousa. Sí, bueno, pero en todo caso non no mundo da ficción. Despois, efectivamente, Diablos e Música, conversas con Rogelio Groba, eso estaba preparado moi ben, de Manrique Fernández, e logo pois xa aterrou no territorio da ficción. Os Anxos Indecisos é un libro moi querido para min, ademais, todos o son, pero a este teño unha querencia moi particular, foi un libro no que Manrique me permitiu algo que os editores agradecemos moito, que é traballar con el, que é opinar xa non sobre o libro, senón sobre os relatos, sobre os que están, sobre os que xa non están, sobre os que non estaban e finalmente están. Bueno, ese é un diálogo moi enriquecedor para un editor cando atopas un autor ou unha autora. Iria tamén tivo que padecerme nese sentido nalgúna ocasión. E para un autor tamén. Bueno, eu agora falo como editor, agora teño ese sombreiro, ás veces teño que poñerme outro. É moi agradable para min cando atopamos autor ou autora, os dous que me abeiran, que se deixan aconsellar, e creo que entre todos facemos o mellor libro posible. Pola miña banda, máis nada, agradecerlle, como sempre, a Cartabón o seu traballo. Xa sei que vos lo digo sempre, pero tendesme que aguantar, porque estou aquí falando e podo dicilo. É un luxo para esta cidade que haxa librerías, é un luxo para esta cidade que haxa ademais librerías como Cartabón, que ademais de vender libros, danlle unha importancia crucial ao libro galego. Esta mañá chegou o informe sobre non sei que, sigue sendo moi longo, para saber como está o sector da edición en España. No último ano caeron o número de títulos editados, caeron moito, ademais, tamén en lingua galega. Por lo tanto, todo o que se mime o libro galego sempre vai ser pouco. Gustaríanos ter unhas institucións cómplices, gustaríanos escoitar os políticos que van a pactar, falar algo de cultura e da lingua de Galicia. Acabo de chegar de Nova York esta semana, tive a ocasión de dar unhas charlas en distintos lugares de Nova York. Teríades que ver a sorpresa agradable que era para o alumnado da Universidade de Nova York escoitar. Eu empezaba dicindo en España, no Estado español, hai 4 linguas oficiais, e entón era abrir os ollos, e era cando eu empezaba a explicar que o galego ten unha tradición lírica de máis de 1000 anos, que o primeiro texto das cantigas que conservamos, pero seguro que, por lo tanto, había antes, é do 1125, o que expresaban era a súa sorpresa e a súa alegría. Decía, que riqueza, isto seguro que se cuida moito ali. Igual, filliña, se ti souberas, isto ali para moita xente é un problema. Vivimos nun estado onde é un problema a riqueza lingüística, cando a riqueza lingüística nunca pode ser un problema. Como a riqueza vai ser un problema? A riqueza de calquera cousa, home, a riqueza de piollos non, porque son a porcallada, pero a riqueza de linguas, a riqueza de cultura, eso nunca pode ser un problema. Pois vivimos nun lugar do mundo onde as linguas, a riqueza lingüística vese como se fose un problema. Por lo tanto, Cartabón, grazas. Sei o dificilísimo que é, que che vou contar, dirixo unha editorial, levar todo este tipo de barcos e que non afogemos, vale? Entón, só por iso, Cartabón, moitas grazas. Grazas a todas e a todos por estardes aquí. Por a miña banda, máis nada, Iria, Manrique, Iria. Ben, pois eu estou nerviosa. Estou case tan nerviosa como se presentara eu o libro. No, é peor cando é os teus. É peor, non? É peor. Estou máis colorada ainda. Claro, Ben. Primeiro, bueno, quería facer unha rolda de agradecementos primeiro a todas e todos vos por querer acompañar hoxe a Manrique Fernández aquí e a nós. Dicía hoxe Manrique que era un día
maravilloso para facer unha presentación, eu estou de acordo, a pesar de que caia chuvia a chuzos, precisamente por iso, onde mellor que aquí se pode estar, arroupando a un escritor maravilloso, a unha persoa bondadosa e xenerosa que está sacando agora un libro de relatos como é Os Anxos Indecisos. Quero lle dar as grazas tamén, por suposto, á librería Cartabón, que é un faro xa para a cultura e para a literatura galega, non só na cidade de Vigo, senón a nivel de toda Galicia. É un referente. Moitísimas grazas por deixarme estar hoxe aquí acompañando a Manrique. Como non, con Manrique eu síntome triplemente agradecida. El daba máis grazas antes por estar aquí e agradecido son eu, de corazón. Primeiro porque o Manrique coñecino, pois como se coñece hoxe en día moita xente, que é a través das redes sociais. Entón penso que foi, non sei se foi hai 2 anos ou 3 anos, bueno, non sei, fíxome unha crítica a un dos meus libros, xenerosísima, bondadosísima, e eu a verdade é que quedei moi emocionada e dixen, pois mira ti, un home que me fai unha crítica xenerosa e non o coñezo de nada, como debo de estar facendo, e sentinme moi feliz. Despois, a cousa non quedou aí, senón que organizou en Ponteareas nos seus venres de letras pois unha presentación onde nos invitou a estar a Luz Veloso e a min presentando a nosa obra, A Saída das Medusas. Non, a Casa do Paralelo, sí, en paralelo. Bueno, xa non sei, xa hai varias. E hoxe convídame a estarlo acompañando para presentar pois esta obra, Os Anxos Indecisos. Eu penso que non hai cousa máis bonita que te poidan propoñer hoxe en día, nos tempos que corren. Unha proposición de ser a presentadora dun libro, pois que maravilla, de ser a madriña dun libro. Eu veño encantada, o sea que as grazas tenes que dar o seu a ti. A verdade é que este libro, eu se tivera que resumilo nunha soa palabra, se me tivesen que dicir, resumo o libro nunha soa palabra, nunha soa verba, pois eu penso que diría que desprende humanidade. Penso que coincide tamén niso Francisco e moitas das persoas que xa o leron. Os relatos desprenden humanidade por todas partes. E penso que non podía ser de outra maneira, pois vendo de onde veñen estes relatos. É certo que o primeiro que xa me sorprendeu do libro xa ven da cita inicial, que penso que está perfectamente escollida e que é moi acaída. É unha cita de Émile Cioran, que tiven a sorte de coñecer xa pois, nesta presentación da Casa do Paralelo, faloume Manrique dela, e a verdade é que cando me falou diso, entraron unhas ganas tolas de ler o libro. Así que eu quero ler vola a vos para que vos entren tamén esas ganas tolas de ler o libro. Entón, vamos a ver. Di así. Segundo unha lenda de inspiración gnóstica, no ceo librouse unha batalla entre os anxos en que os partidarios de Miguel venceron os do dragón. Os anxos indecisos, os que se limitaron a ollar, foron arredados á terra para que nela tomasen a decisión que non tomaran arriba. Decisión tanto máis penosa en tanto que non tiñan lembranza ningunha do combate nin da súa actitude equívoca. Deste xeito, a causa da historia sería un titubeo, e o home o resultado dunha vacilación orixinal. A mí sempre me gusta poñerme del lado dos máis débiles, do lado dos que teñen incertezas, porque penso que unha das características que nos fai humanos pois é esa, a de non ter moitas veces certezas absolutas. Eu desconfío moito das certezas absolutas e gústame máis esas persoas que ás veces non o teñen claro, que as que lle gusta reflexionar, as que lle gusta pensar, e hai moito diso neste libro. Unha vez lida a cita e tamén vista a maravillosa portada que lle fixo Iria, pois podemos ir vislumbrando que o que imos atopar nestes relatos. Eu agora quería preguntar a Manrique, que foi antes? A cita ou os relatos? Foi antes a cita e a partir de aí xurdiron os relatos, ou foi xa cando tiveches os relatos que se te ocorreu? No, pois mira, eu a Cioran coñecino debe de facer como 20 anos ou unha cousa así, e faloume del por unha curmá miña, faloume de ese libro, Desgarradura, de outro libro que ten que se titula Breviario de Podredumbre, conseguín os libros, puxenme a
bueno, follearlos un pouco, e o primeiro que atopei foi eso, esa cita que te acabas de ler. Eu que son un amante da tradición oral, impactoume moitísimo esa lenda, e tamén me impactou, por eso engadín ao final da cita esa frase que el pon ao final. Despois de contar a lenda, cando di que a historia nace dunha dúbida e o home dunha vacilación original. Impactoume moito eso, de alguma maneira quedou remoendo aí durante moitos anos, dándolle voltas ao poder que teñen as decisións sobre nós, como ás veces decisións que consideramos que poden ser intrascendentes resulta que acaban cambiando a nosa vida sen darnos conta, como ás veces temos que padecer as decisións que toman outros e que a nos afectan, como ás veces nos vemos abocados a tomar determinadas decisións. Ese poder das decisións, de alguma maneira, somos o que decidimos, por decirlo así. Todo ese tema foi dando voltas na miña cabeza hasta que un día me sentí a escribir e sen darme conta prácticamente empezaron a sair todos eses relatos con ese fío común das decisións. Así, desa maneira, foi como se foi formando o libro. Vale, pois casi me respondeches a segunda pregunta, pero eu quería saber como fora o proceso creativo de creación desta obra. Se hai un relato que foi primeiro, se ti sabías realmente que ías escribir un libro de relatos ou se a idea primixenia era outra. Bueno, un pouco iso, porque eu cando leo os distintos relatos, a pesar de que son historias totalmente diferentes e son personaxes que en principio non teñen que ver uns cos outros, eu sí que lle vexo un elo común, que ven polo que nos estabas contando. Son personaxes todos que están entre dúas augas, penso eu, que están nas marxes. Algúns personaxes incluso que viven dunha maneira marxinal, que teñen que tomar decisións difíciles. Todos eles supoñen que teñen que tomar unhas decisións que os van marcar dun xeito ou doutro. Entón eu quería saber, pois iso, se realmente ti tiñas estes relatos de maneira separada ou se foron xurdindo uns despois dos outros? No, eu cando concebín este libro, concebino de maneira global, digamos. É o segundo libro de relatos que escribo e o outro tamén naceu dunha idea originaria e dai foron tomando corpo todos os relatos. Houbo dous relatos que tiña escritos con anterioridade e que retoquei para incluir neste libro. Ao final un deles desapareceu, solamente quedou un deses que tiña feitos con anterioridade, pero houbo que retocalo para adaptalo a ese concepto global do libro. E cando fago un libro de relatos, gústame concebilo de maneira global. Non me gusta andar recollendo un pouco como se fose o mítico coche escoba do ciclismo, que van recollendo as cousas que se quedan por aí colgadas. Parten todos dunha idea concreta, trátase de desenvolver esa idea como considero mellor. Unha vez dito isto, tamén quero dicir que, a pesar de esa unidade, gústame que os relatos sexan diferentes. Entón, hai recursos estilísticos, os tipos de narradores, ou, mil cousas que eu utilizo para, de alguma maneira, sorprender ao lector. Eu entendo que un escribe o que lle gustaría ler, e a mí o que me gusta cando leo que me sorprenda. Adiviño o final dende a primeira páxina como que me deixa un pouco floxo, por moi ben escrito que estea, podo disfrutar da súa lectura, pero sempre me queda eso de que, non me sorprendeu. Eu quero que o lector se sorprenda, que non saiba como vai ser o relato que ven despois. Entón, por eso tamén esa variedade temática, esa variedade de recursos, en fin, todo ese... Falando, pois, un pouquinho do que estás dicindo, eu debo confesar que hai 3 relatos que son os meus predilectos. Ti me cabes. Que son, ouche dicir, son Sandalias de Sal, que é o primeiro, e despois gustaronme especialmente De Raza, e tamén me gustou moito A fragilidade do vidro. Son relatos, os teus, que son relatos de personaxes, onde os personaxes están, sen darte conta, tan ben artellados que son perfectamente cribles, ou seja, creas personaxes que poderían ser perfectamente reais,
E isto xa é unha eiva miña como lectora e non debería facer esta pregunta porque a literatura é literatura e non ten por que ter unha correlación coa realidade, pero a min gustaríame saber se te baseaches en personaxes reais, se te baseaches en experiencias reais. Eu penso sobre todo en Ivona, a personaxe da fragilidade do vidro, que realmente sí que me marcou, porque despois de ler o relato eu seguí pensando en Ivona e deixou en min un pouso. Ou tamén a personaxe, a protagonista de Raza, esa rapaza, esa xornalista pois tan decidida que toma pois iso, esa decisión tan difícil que non vos vou desvelar. E ese relato sí que dá así unha volta, un quebro que non agardas, sí que me sorprendeu. Entón, eu quería saber se... Seguinos, o sorprendeu. Sí. Eu quería saber se te baseaches en personaxes reais, se te baseas en experiencias reais. Sei que é xornalista, por lo tanto, en De Raza iso notase, non? Sí, a ver, eu son xornalista, teño dito moitas veces, son moi crítico co xornalismo que se está facendo na actualidade. Me parece que non vai por o camiño, pero fai bastante tempo xa que anda por un camiño errado, completamente errado. De alguma maneira, eso basease na miña propia experiencia. Con isto non quero decir que o que eu conto sexa real 100%, nin que eu vivise esa experiencia, pero sí que coñecen o mundo do xornalismo, que coñezo o mundo do xornalismo por dentro o suficiente como para saber que eso está a pasar, non? E non quería falar deso, non? Expoñer esa cara menos amable do xornalismo. E cos outros personaxes, pois un pouco igual, non hai ningún que estea baseado nun personaxe real, pero de alguma maneira todos o están. Porque cando creas un personaxe e lle das unha personalidade determinada, pois sempre intentas facelo crible, pois ao mellor pensando en alguén que ti coñeces que podería responder a eses parámetros, aínda que non teña nada que ver co personaxe en sí, non? Pero pola súa personalidade ou polo que sexa. Bueno, un pouco baseándote na túa experiencia intentas crear personaxes, pois eso, que sexan cribles e que parezan veraces, non? Hai outro tipo de literatura que crea personaxes incribles, Superman, por exemplo, pero bueno, tamén me interesa, tamén me gusta, pero non era o que eu pretendía facer con isto. Quería facer algo apegado á realidade, baseado no entorno social que vivimos, porque todos os temas, a maioría dos temas son máis ou menos da actualidade. Bueno, quería un pouco reflectir eso, o que é a nosa sociedade actual. Tamén podemos observar que a meirande parte, por non dicir todas, porque eu penso que todas as protagonistas dos relatos son mulleres. Supoño que iso non é algo que se saiu así de casualidade. Perdona que che interrumpa. Hai quen me di que o último dos relatos, por exemplo, porque eu sosteño que todos os protagonistas son mulleres, e hai xente que di que o último dos relatos, o da Mensaxe na botella, que o protagonista é un home. E si, é certo, é un home o que leva o peso da narración, pero que actúa da maneira que actúa porque por detrás del hai unha muller. Non vamos a desvelar agora o contido do relato, non? Pero cando leades daredes vos conta de que aínda que non teña unha presencia permanente, é unha muller a protagonista dese relato. En outros relatos incluso, por exemplo, o da modelo, non hai unha protagonista, hai dúas na realidade. A modelo e a directora da axencia, que de alguna maneira establece unha colaboración, non vamos a dar tampouco moitos detalles, non? Isto xurdiu un pouco, unha vez preguntoume un amigo se estaba feito a propósito ou non, e eu tive que contestarlle con aquel título de Pirandello, ni lo uno ni lo outro, sino todo lo contrario, non? Porque non estaba na miña idea inicial, pero resulta que fixen o primeiro relato, estaba protagonizado por unha muller. Fixen o segundo, que tamén estaba protagonizado por unha muller. Fixen o terceiro e dixen, bueno, pois vou a seguir nesta tónica, non? Insisto, non era a miña intención, pero ao final, cando o libro estaba a medio facer, decidín que sí, que esa era unha boa maneira de presentar este libro, e decidín continuar por aí.
por eso lle din protagonismo en todos os relatos a mulleres. Creo que é o momento de facelo. Poderíamos entablar aquí un debate sobre o papel da muller na literatura, que afortunadamente, gracias a xente como a ti e como a outras autoras, en Galicia está sufrindo un cambio brutal. Hai moitísimas mulleres que están escribindo moi ben e que de alguna maneira están renovando a literatura contemporánea, e ao mellor o que falta por traballar, ainda que elas acostuman a facelo, é o papel da muller como personaxe dos relatos ou das novelas ou do que sexa, non? Cando miramos a historia da literatura vemos que o papel das mulleres sempre é un papel secundario, sometidas a un home, son mulleres namoradizas. A ver, temos moitos exemplos que contradigo o que estou dicindo, non? Calquera de nós podría poñer encima da mesa media dúcia de personaxes de mulleres fortes e aguerridas, pero non é o habitual. Hainos, claro que os hai, pero non é o habitual. O habitual é máis esa muller sometida ao que o home di, non? Eu quería darlle un papel relevante á muller. A pesar de todo, hai personaxes que tamén responden un pouco a ese cliché. Ti falabas antes de Ivona. Ivona podería responder a ese cliché da muller sometida, pero é que chega un momento que ela se revela contra ese propio cliché. Entón aí está a forza dese personaxe. Ou a modelo, tamén, que é un momento que... A modelo tamén, o pasa que a modelo vese arrastrada pola directora da axencia, non? Pero bueno, quero dicir, cada vez falta menos, pero de alguma maneira hai que reivindicar tamén o papel da muller como personaxe, non solamente como autora, que o están facendo maravillosamente, senón tamén como personaxe forte, personaxe, bueno, de interese. Xo agradezo. Ti és creador tamén dun libro infantil, juvenil, Hermes, aprendiz de mago. De mago, si andaba por aí do recado. Sí, é que nunca sei se é de mago ou de bruxo, sempre me De confundo. mago, bueno. Publicado en Editorial Galaxia. Sí, tamén, por certo. Onde te sentiches máis cómodo? Notaches diferenzas a hora de escribir para nenos e para adultos? Tes un proceso creativo diferente? Senteste cómodo? En realidade non, síntome cómodo en calquera terreo, porque as miñas lecturas tamén son moi eclécticas, gustame ler absolutamente de todo. Teño pasado maravillosamente lendo libros para nenos, entre eles o teu, xa cho dixen algunha vez. De alguna maneira, cando escribes, pois escribes tamén un pouco partindo do que lees, non? Se lees en un momento determinado lees literatura infantil, pois acabas facendo unha cousa máis para nenos, e se lees literatura para adultos, acabas facendo unha cousa para adultos, non? A min gústame traballar en distintos campos, facer cousas diferentes, o que dicía antes, o de sorprender ao lector, que non espere que o seguinte libro sexa igual que este, porque seguramente non o será, non? Igual que este non ten nada que ver cos anteriores, non? Gústame a narrativa, gustame moito a narrativa, gustame moito tamén o teatro, síntome moi cómodo tanto na narrativa como no teatro. Teño feito outras cousas tamén, poesía, ensayo, biografía, pero na narrativa atopome moi cómodo. Últimamente vexome moi cómodo aí, e no teatro tamén. Por lo tanto, Hermes, aprendiz de mago, que é unha obra de teatro, esa que conste que naceu por un cabreo, a de Hermes, porque un día chegou ás miñas mans unha obra de teatro para nenos que viña avalada por un premio bastante prestixioso, defraudoume de tal maneira, pareceume tan mala, e desto estou falando fai xa como 15 anos, polo menos, que dixen, pero xa está, eu se me poño a fago millor. Un pouco por autoprovocarme, dixen, que serei capaz. Collen, senteime a escribir ese aí, eso, non? De feito, estuvo guardada durante moitísimo tempo nun caixón, non tiña intención de publicarla ni nada, hasta que este home me liou me pediu, non terás algo por aí para Galaxia? Si, home, mira, teño isto. E estou encantado de publicarla, non? Pero naceu un pouco por aí, por ese enfado, non? Se o fixen mellor ou non, pois terán que ser outros que nos xulguen.
Eu, humildemente, desde o meu punto de vista, penso que sí, porque aquela obra era moi mala, pelo menos a min así me pareceu, era moi mala. No, mira, es que, ainda que choqueira a dicir, non me acordo, porque xa che digo, fai moitísimos anos. Porque é moi boa, que xa se me esqueceu. Sí, é que non, vamos, pasei páxina con ela, e ainda que che quixese dicir cal era, non sería capaz. Pero sei que pois eso, que naquele momento defraudou moitísimo. A mellor xa leo hoxe, pois non tanto, non? Pero naquele momento sí me defraudou moito hasta o punto de instigarme a facer eso. Ás veces as cousas saen así, como menos esperas. A túa escrita é unha escrita áxil, é unha escrita sinxela, é unha escrita directa, é fácil de entender, non hai artificios innecesarios. Consegues algo que é moi complicado, eu como autora tamén dunha obra de relatos sei do que falo, que é conseguir manter o mesmo nivel, ou, bueno, sempre hai algúns que nos gustan máis, sempre hai outros que nos gustan menos, pero eu noto que mantiveches o mesmo nivel en todos os relatos. E como digo, iso é unha escrita sinxela, é unha escrita áxil, podes entender perfectamente e podemos acceder a ela perfectamente, porque, como vos digo, eu destacaría destes relatos a súa humanidade e tamén se percibe o cariño e o esmero co que foron feitos. A todo isto, eu gustaríame saber cales son as túas influencias literarias, tanto de autoras e autores galegos como de autores estranxeiros. Non me dixas agora unha lista. Todo, Dios. Dime tres. Non che podo seleccionar, porque, como che digo, gústame moitísimo ler, leo moito e leo de todo. Nos últimos tempos estou me centrando bastante máis na literatura galega, pero antes li moitísimas cousas de xente de fora. Non sei, influencias, pues bueno, desde os clásicos hasta a mellor xente menos coñecida aquí. Por exemplo, hai un tipo que me fascinou, que se chama Jorge Ibargüengoitia, que igual aquí non é excesivamente coñecido, ainda que, bueno, ten o seu público, non? Un escritor mexicano, a pesar de tres apellidos, bueno, que tería orixes vascas, así, non? Ibargüengoitia. Fascinoume moito a súa maneira de contar as cousas, porque o facía dun xeito como, dame igual a estructura, dame igual todo, eu aquí conto o que me apetece, vou soltando, non sei, era unha maneira como moi rocambolesca de contar, non? Pero bueno, ese é un nome de tantos, o primeiro que me ven á cabeza. Aquí en Galicia, por exemplo, pues podería decirche que me fascinou completamente un libro que pasou moi desapercibido de Marcos Calveiro, que foi 700. Pareceme unha obra absolutamente magnífica. Por aquela época tamén publicara Chelo Suárez unha obra que se titulaba, como era, Virxe do Cristal? No. Era dunha Virxe, pero non... Sí, algo de cristal, non sei que me pareceu... A Venus do Cristal? A Venus de Cristal, a Venus do Cristal, que me pareceu absolutamente maravillosa por como estaba escrita, por a linguaxe que utilizaba. Non sei, habería moitísimos autores actualmente. Bueno, eu confesei unha vez que este libro naceu un pouco por culpa túa, entre outros autores, non? Xa teño 4 motivos de agradecemento. Cando lín A soidade das medusas, encantoume ese libro, pareceume maravilloso e animoume moito para empezar a escribir. Non é que, como che diría eu, que me inspirase nel, ni nada deso, porque a vez que é completamente diferente, non? Pero, de alguna maneira, o que comentaba antes, eso das decisións andaba aí remoendo e non daba saído, e a historia das medusas a min axudoume a sacalo fora, non? Así que aí tamén ti tes moito que ver en isto, por eso quería que estiveses aquí. Moitísimas gracias. Bueno, moitísimos outros autores, hai tantos que non sabería que dicirche. De todas formas, antes comentaches que houve 3 relatos que a ti che gustaron máis que os outros, falas de que manteñen todos unha mesma línea. Creo que teño que darche razón con eso, porque o que estou recibindo é unha cousa bastante curiosa por parte da xente, amigos que me comentan e tal, e que cando lles pregunto cal foi o relato que máis che gustou, cada un dime un diferente. Entón, eso significa que non é que haxa un que destaque sobre os outros. O da xornalista de raza é un que me comenta moita xente que lle gusta. O de Ivona tamén, non? A fragilidade do vidrio. Pero
non sei, cada un supoño que se identifica con un tema ou por a razón que sexa, non? Pero cada un vai me dicindo un relato diferente. Eso penso que é porque existe ese nivel máis ou menos igualitario entre todos, non hai un que destaque sobre todos os demais, que sexa unha hostia en vez de sobre os outros máis ou nivel, non? Para ben ou para mal, penso que é bastante uniforme nese sentido. Bueno, a ver, aquí rematando, eu tamén quero darvos pé a que poidades facer preguntas se queredes, entón queríalle preguntar a Manrique xa por último, en que proxectos novos andas embarcados, se poden contar? Pois agora mesmo nada, pero teño varias cousas na cabeza. Teño algúns traballos a medio rematar que non sei nin como sair deles, e teño algunhas ideas para empezar cousas novas, eses que teño a medio rematar por o momento vou non seguir deixando de lado para o futuro. Teño algunhas ideas novas, quero empezar a escribir unha historia, probablemente xurda unha novela de aí, pero aínda non hai nada decidido. Tamén quería deixar pasar todo este barullo das presentacións e agora o Nadal e tal, e de cada ano que venga se me meto xa en serio con ese proxecto. Vale. Pero vamos, non che podo avanzar nada porque a min pasa unha cousa, non sei se aos outros autores lles pasa exactamente igual. Bueno, eu sei que hai xente que cando programa unha novela ao mellor está 2 anos sin escribir, documentándose, preparándose a novela, incluso por escenas, escena por escena, os personaxes e tal, e unha vez que xa o teñen todo na cabeza, séntanse e un par de meses pois teñen a novela feita, non? Porque todo o traballo o fixeron antes, non? A min así resulta moi difícil traballar, cada un ten o seu sistema, eu non teño nada que ninguna pega que poñer, evidentemente, non? Pero eu cando teño unha idea necesito ver como esa idea vai crecendo. Entón necesito sentarme, empezar a escribir, e ao mellor esas páxinas despois acaban no lixo, pero é a maneira de arrancar e de empezar a ver que eso vai tendo certa solidez e vai collendo certo empaque, non? Que quero decir con isto? Que ás veces empezas cunha idea moi concreta, pero resulta que según vas escribindo a idea vai evolucionando e acaba convertíndose en algo diferente. Eso pasoume coa outra novela que escribín, que a personaxe protagonista, podo confesalo, dende o principio tiña idea de matala ao final, pero non puide, porque non, que se me revelou. En serio, pasoume tal cual vos lo digo. Foi crecendo de tal maneira que chegou un momento que dixen, pero como vou matar? Non podo matar a esta tipa. E ao final sobreviví. Todo spoiler en todas as reglas, non? Xa a última cousiña que xa é unha dúbida persoal miña. O lugar onde se ambienta a fragilidade do vidro é Vigo? Porque non sei se menciona en algún momento, pero eu imaginei todo o tempo que era Vigo. Pareceme ben, podería ser. Non é Vigo, pero tampouco, pero podería ser, porque non é ningún sitio concreto. Creo que ningún dos relatos menciona ningún espacio concreto. Bueno, o primeiro sí, perdón, sí. O primeiro sí, que se menciona Vigo, entón claro, eso pode levar a pensar, porque máis ou menos todos poderían suceder nunha cidade con mar. Hai un par de relatos que teñen que ver co mar, non? Podería ser a mesma cidade en todos, poderían ser cidades distintas en cada un deles, eso queda a interpretación do lector, non? Por eso tampouco quixen, o de Vigo sí, me pareceu, o do primeiro relato me pareceu relevante, pero nosotros non está pensado en ningún sitio concreto, sí, podería ser Vigo ou podería ser calquer outro lugar. Pois agora vouche pedir que nos leas así para rematar un fragmento da fragilidade do vidro. Para que lles entre aí a comisión. O principio? Veña, sí. O que queiras, ti, Vale. Vou ler o principio, pero despois vou saltar un pouquinho máis adiante, porque hai un parágrafo que me gusta moito. Quero compartirlo con vos. Bueno, a fragilidade do vidro comeza así. O mundo parará de rodar antes de que ti poidas mercar o meu amor. Esta frase, de tantas veces repetida, deixou de ter significado entre os clientes habituais do Neptuno, o máis antigo dos bares ancorados no Peirao. Quen a pronunciaba de cote co seu acento balcánico tatuado en cada palabra era Ivona,
un pelello decrépito con forma de muller ou o que quedaba dela. E facíao como a quen recita un verso de algún poeta maldito. Atrapaba a súa rabia entre as capelas dos ollos a medio entornar e cuspía cada sílaba con carraxe. A Ivona tróxonos ao mar unha mañá de verán. Chegou arrolada polo frescor das primeiras horas do día. Baixou as escaleiras dun vello paquebote entre a recendo a salitre e a ervas de San Xoán. Era unha moza nova e bulideira que ciscaba inocencia e galanura polos ollos. De carácter xovial, chegou ensarillada no brazo dun Adonis de cartón pedra. Un home con feituras de galán e comportamento canalla, deses que engallolan, ao tempo que cuartean o corazón. Deixara todo o que ataba a súa terra por percorrer o mundo cabo dun amante idealizado, pero na primeira parada que fixeron, o aprendí de Casanova abandonouna por unha loira incandescente e sofisticada, de feituras tentadoras, de sorriso seductor, de andares provocadores, tan falsa e artificial como a él. A ausencia trouxo consigo un arreguizo que lle subiu polo fío do lombo ata asentar no entendemento, un calafrío que lle nubrou a razón, e dende ese intre, Ivona ficou estática, fondeada para sempre na mesa do fondo do Neptuno. Ivona acostumaba a chegar ao Neptuno antes de que albease o día. Diríase que tiña medo a estar ausente se aquel polo que agardaba aparecía de novo. Cando eu erguía a cortina de ferro con ese estrondo tan molesto, tapaba as orellas con forza e pechaba os ollos como se deste xeito escorrentase algún mal agoiro. Esperaba fora a que alzase as persianas e prendese as luces. Entón, e só entón, cando o escenario estaba preparado, entraba no Neptuno coa cabeza ergueita e o andar decidido, igual que se entrase nun restaurante de alta condición. Tentaba despregar unha inexistente elegancia ao seu paso. Semellaba unha vedete decadente perante un público que aplaudise con arrogancia o seu abatemento. Ou quizáis, unha boneca de farrapos que soña con ser unha elegante boneca de louza. Se queredes preguntarlle algo a Manrique. Que non sei se pregunta moi difícil. Pois se non hai preguntas, imos dar por pechado aquí este acto. Grazas a Iria pola entrevista, a Manrique, sobre todo grazas a Manrique por este libro de relatos. Esperamos que lle poñas punto final a alguna desas historias que estás traballando agora e que máis envíes para que vas poida ler. Mais nada, moitas grazas e queda aquí asinando.